Bueno, aquí estamos na na cara leste da panificadora, na Praza do Rei, frente do Concello. Esta é a a parte máis icónica, non, da panificadora, os silos, que eh, este símbolo xa da cidade, un máis. Eh, bueno, no que tamén podemos apreciar eso, pois as as curiosas solucións eh, arquitectónicas que ten a panificadora que crean ese espacio tan especial, non, que o xa algún día podramos reutilizar. Eh, os silos son eses cilindros eh de formigón que tiñan a función de acumula acumular o, o gran, non? que viña de Castela e de América, estaban aí almacenado eh, ata que pasaban á sección de Moenda, non? Eh, que este outro edificio de aquí, que é onde se facía a fariña, non? un proceso. Eh, hai un, um, está doblemente conectado, polo, hai un túnel polo, polo a parte de abaixo, e logo esa pasarela, polo que hai un torneño sin fin que pasa o grano continuamente. Eh, o gran e a fariña da panificadora, por dentro está chea de, de tubos, de conductos, de pasadizos, de ascensores, de montacargas, está en un espacio sumamente interconectado para que a, as persoas, a maquina, as máquinas, as camionetas, eh, eh, a propia materia prima circule continuamente para fabricar ese pan e eh, eh, esas fariñas. Eh, os xilos eh, teñen dúas fases, este que vemos á esquerda, é a primeira fase do ano construíso no ano 29, 30 e a dereita estes outros eh, tres pares de silos eh, son de son un pouco posteriores, do, dos anos 40. Curioso, porque, claro, os que se fixeron nos anos 30 eh, están moito mellor conservados que, que, os, de, que os, os máis modernos, que foron construídos na, na dura posguerra, non? eh, tamén apreciamos o, o continuo e eh, gradual proceso de deterioro que, ten estando, eh, que, que está sufrindo a panificadora. Eh, como nos actúe rapidamente, pois non tenemos nin panificadora, nin silos, nin imaxe icónica, nin espacios para reutilizar.